que difícil é hoxe en día atopar a xente nova que se poña ao mando da comisión de festas, Pois aí o tedes, Aitami é unha desas persoas. Ten 22 anos, el só forma a comisión de festas de Ribasieira, no Porto do Son. As festas son o 22 de xullo e xa está indo porta por porta pedíndolle a vontade a toda a veciñanza. Leva 3 anos facendo. O primeiro ano tivo que poñer cartos do seu peto porque ninguén confiaba en recuperar as patronais. Pero agora, tanto a súa familia como todos os veciños están volcados en axudarlle. Chegamos a Ribasieira, Aitami para quedar ca comisión de festas, onde están? Son eu solo. Ti só? Sí. E que imos a facer hoxe? Nada, vamos ir casa por casa a recaudar a ver o que conseguimos para festas do verán. Cal é a primeira parada? A casa dos meus avós. Aitami, entramos na casa dos teus avós, quen está moza? Nada, é miña prima, a cociñeira das festas. Eu organizo todo e despois eu planteo a eles e dime, bueno, pois podemos añadir isto, eu ocupome desto e ti encárgate do outro. Pero Aitami, como ao final vos enreda? Este é o liador da familia. Este é o liador, pero bueno, estamos moi contentos e moi orgullosos del, porque polo menos a por el isto vai collendo vida, porque senón era unhas aldeas que estábamos morrendo. Que faz no día da festa para a festa? O día da festa, a miña especialidade é facer carne ao caldeiro. Pues bueno, está haciendo un esfuerzo muy grande por devolverle a Ribasieira lo que eran sus fiestas. Aitami, a cantas casas vas a pedir normalmente? Pois en total será unhas 12 casas ou 15 casas para toda a festa. E que tal a xente, os veciños? Bueno, sí, hai algúns que apoian máis que outros, uns están máis a favor, outros en contra. Hai algúns que axudan máis, outros que poñen máis pejas, pero bueno. Esta é a casa de outro veciño. Sí. Mari Carmen. Buenas, somos da comisión de festas. Hola, benvidos, que tal? Vemos romper un pouco máis a cabeza. Chegou a comisión. A comisión, pois veña. Pois pareceme moi ben, Aitami. Eu, xa ves, non é que vaya moito á festa, pero teño que ir máis. Eu estou encantada de que ela, máis que era chiquitiña, viñan sempre aquí a nosa casa, que somos veciños tal e cual. Houve un momento que as festas empezaron a caer. Sí, como non. Pero Sí. ahora hai esperanza. Por fin. Buena, Aitami, encantada. Festa, Eres un amor. E agora onde imos? Bueno, vamos agora á casa que era dos meus abuelos. Yolanda! Somos da comisión, vimos recaudar os cartos para as festas de verán. Hola, Yolanda. Aquí ven a pedir ron. Claro, van pedir para a festiña, como sempre. É que lle dei auge a esta verbena, porque a verdade é que era moi famosa. E quedábanse a comer polas leiras, polas brañas, viñan a xente e dormía así a campo o día anterior para quedar para Santa Madalena, sí. Douche 80 euros. Aí tes. Pois moitas gracias. E vemos nas festas. Home, hijo, claro que sí. Veña, chao, chao. Aquí é onde se celebra a Madalena. Sí, aquí é o campo da festa, aquí é onde sucede toda a magia da festa. De alguma maneira, recuperar a festa da Madalena é unha homenaxe aos teus avós. Literalmente. Cando o meu abuelo morreu, sentindo moito non pode estar aquí, entonces eu sempre que veño aquí, e ninguén o sabe, sempre que é a festa eu estou aquí unha hora antes para estar aí xunto a eles.